estamos no chiringuito da costa para repartir os regalos e o carbón do que vai de tempada no fútbol costeiro. Primeiro repasamos a preferente, onde Xallas e Sofán merecen regalos. Sexto e sétimo clasificado, respectivamente, están facendo unha gran campaña. Soneira, 18º, merece carbón, pero un carbón 12. Carbón 12 porque nadie quere que descenda. Esperemos que recupere forzas e dé volta esa cuestión. Na primeira autonómica pasa algo parecido. Dumbría, líder destacado, primeiro do seu campeonato ligueiro, e Fisterra Zas estánse asentando na 11ª paganza e 14º sentándose na categoría neste primer ano. Outro que merece un carbón 12, por suposto, é Outes, 17º clasificado en postos de descenso. Esperemos que realce esa posición e non descenda a Liga da Costa. Pero falamos da competición por excelencia, a Liga da Costa. Regalos para Corme, Baio e Mazaricos, os tres primeiros clasificados da competición. Corme e Baio, un pasiño por riba de Mazaricos, un moi bo xogo e facéndose valer que veñan de unha categoría superior. O carbón temos que repartir para San Lorenzo, Ponteceso, que o ano pasado loitaban por esas posicións de descenso, este ano están un pouquiño rezagados, un pouquiño. Esperemos que lle den máis pasión esta Liga da Costa. E Baíñas tamén ten que ter carbón. Un equipo que sempre estaba feito a loitar polo ascenso, que nas segundas voltas sempre se descolgaba, esta vez xa se descolgou na primeira volta. E Laxe tamén merece carbón. Un equipo que na terceira autonómica o ano pasado paseouse pola competición, ora merece o carbón que non está dando o que ten que dar, e o seu adestrador dimitiu por falta de compromiso dos xogadores. Temos que falar dos xogadores en especial. Un, Alejo, xogador, bota de ouro, balón de ouro, todo o que se idea ese rapaz é pouco. Ten un olfato goleador e unha definición por encima da categoría. Iso está facendo que o Corme sea un líder intratable na Liga da Costa. E ao contrario, temos outro Pichichi, pero esta vez ca pólvora mollada. David Blanco, carbón. O Pichichi da pasada tempada ten a pólvora mollada e vese mala posición pola mala marcha do Baíñas na competición. Na terceira autonómica, o que ten que ter regalos é o Muxía, porque parece que por fin este ano é o deles, facendo un gran xogo tanto en ataque como en defensa. Carbón, terceira autonómica, teñen dous equipos, Sporting Xaia e Camelle, dous equipos que están de comparsa na Liga. Parece que teñen moito que mellorar para intentar ser máis competitivos no que resta de campaña. Tamén temos que recordar un susto sufrido que modificou todo o fútbol da Costa, o de Juan de Seira, que por sorte volviu a reaparecer con goles que todos celebramos, incluso os contrarios que recibiron eses goles. E para terminar, toca decir cal foi o mellor gol do que vai de tempada. O de Michel, do Cerqueda contra o Ponteceso, ou o de Martín MC do Baio contra o Corme. Diciremos de ben.